Volvemos a unha das zonas cero desta catástrofe ambiental, social e económica que nos deixan os incendios. Visitamos a zona de Oimbra, de Monterrei e de Verín, que durante o mes de agosto sufriu un deses grandes incendios que puxo todo patas arriba. Transmitíanos moitos veciños e veciñas a desesperación, a rabia, a dor de ver como ardía esa parte do territorio que eles tanto queren e que é tan importante. En moitas aldeas que foron veciños e veciñas e voluntarios que fixeron frente ás lapas, e creo que hai que facer un recoñecemento porque son verdadeiros heróis no medio desta catástrofe e nos demostran que somos un gran país que é capaz de facer fronte ás dificultades, e é momento tamén de facerlle un recoñecemento a todas as persoas do dispositivo de extinción, dando o mellor de sí, traballando con turnos de moitísimas horas, e que sabemos que fixeron todo o posible para que esta catástrofe fora o menor posible. Quero tamén ter palabras de recordo para eses dous mozos que siguen hospitalizados e o bombeiro. Quero mandarlle todo o cariño a eles, as súas familias que están pasando por un momento moi doloroso e, sobre todo, desexarlles unha pronta recuperación. Os lumes deixannos unha catástrofe, pero desde o BNG estamos convencidos e convencidas de que con outra política forestal, con outra política de desenvolvemento do rural, podemos deixar isto atrás. E quero que saiban que imos facer todo o posible para que estes lumes sexan un punto de inflexión. Volvemos a